No faltará la atención. Vamos ahora a presentar cuatro casos de éxitos de servicios de DataLife y empezamos con Iván de Neboda. Bueno, pues nada, hola otra vez a todos. Soy Iván, cofundador y CEO de Neboda, y nada, espero que os guste este caso de aplicación, porque la verdad es bastante visual y a la vez también bastante funcional, ¿no? Y estratégico para el futuro de Neboda. Os vamos a introducir un poco Neboda para contextualizar quiénes somos, qué hacemos. Vale. Bueno, nosotros nos consideramos los agricultores del futuro en el presente, ¿vale? Somos productores, somos agricultores, producimos vegetales de hoja y hierbas aromáticas, pero la diferencia es que somos muy intensivos en cuanto a conocimiento, en cuanto a conocimiento científico, en cuanto a conocimiento e industrialización y esa es la base, ¿no?, de nuestra diferenciación frente a otros productores. Actualmente somos un referente en la producción de albahaca, pero nuestro objetivo es que las ensaladas envasadas que consumís habitualmente también sean nuestras en un futuro no muy lejano. Estas son imágenes, ¿no?, para que veáis imágenes reales de nuestras instalaciones. Esta es nuestra escala preindustrial. Empezamos en laboratorio, ahora ya estamos en fase preindustrial. Y esto es para que veáis un poco cómo se produce, ¿no?, la agricultura del futuro. Una agricultura en donde no utilizamos suelo, en donde estamos en espacios confinados, es decir, en el interior de edificaciones y en donde tenemos un control muy preciso, diríamos, de todas las variables del proceso productivo. Son algunas imágenes, ¿no?, para contextualizar. El desafío inicial. Nuestro desafío es seguir optimizando, ¿no? Optimizar la producción de la albahaca, es decir, optimizarla con el objetivo de aumentar calidad, reducir costes, ¿no? Dentro de esa optimización, vamos a decir, hay un parámetro fundamental para nosotros que es la biomasa. Básicamente la biomasa es cuántos kilos producimos de vegetal al año, ¿no? Es un elemento muy, muy relevante para nosotros. Y aparte también otro reto que teníamos también es cómo podemos adelantarnos a potenciales problemas, ¿no?, que aparezcan. Al final son organismos vivos y todo el adelanto que tengamos sobre la prevención de un problema o la detección de un problema, es bienvenido. Entonces, a partir de ahí, de este desafío inicial, empezamos a hablar, ¿no?, con DataLife, hablar con diferentes proveedores tecnológicos que trabajan con DataLife y nos pusimos en contacto a partir de ahí con Gradiant, ¿no?, para empezar a desarrollar la tecnología. Entonces, básicamente, dentro de esa necesidad, ¿no?, de estimar la biomasa que teníamos, vamos a decir, en tiempo real de los cultivos, se decidió aplicar una solución tecnológica, ¿no? Entonces, en este caso se utiliza una cámara RGB, tenemos un robot de cultivo que es el que se encarga de manipular nuestras plantas. Entonces ese robot coge las plantas, se las presenta a la cámara, la cámara le saca la imagen y a partir de ahí empieza el desarrollo tecnológico, ¿no?, por parte de Gradiant en sacar información de esa imagen para obtener esta biomasa, ¿no?, de las plantas. Luego, a mayores, ahora también estamos trabajando en la integración, es decir, de un sensor láser que nos permita dar, vamos a decir, un parámetro más, ¿no?, de información a este modelo, que es la altura, para intentar ser más precisos, ¿no?, en la determinación o en la estimación de la biomasa. Aquí vamos a ver un ejemplo, vamos a apartarme. Tenemos una imagen real de nuestro proceso productivo, que es la que saca la cámara. A partir de ahí, de esa imagen, ¿no?, del proceso productivo, se procesa, vamos a decir, la imagen, se parte de un procesado, se puede añadir la información de la altura y a partir de ahí, ¿no?, el modelo nos predice el peso. Bueno, podréis decir, bueno, impacto. A ver, voy a saltarme el guión del impacto, prefiero decirlo ya sin el guión de la diapositiva, ¿no? ¿Qué impacto tiene? Pues la verdad que el impacto es enorme, lo estábamos comentando antes, ¿no? El impacto es que nosotros somos una agricultura que utiliza un entorno totalmente controlado donde tenemos muchos inputs. Inputs pueden ser, pues, temperaturas, humedades, concentración de CO2, cantidad de nitrógeno, de fósforo, calcio que consumen las plantas. Tenemos muchas variables, ¿no? Pero, sin embargo, nuestro dato de salida del proceso es la biomasa, ¿no? Esta cantidad de kilos que cosechamos, que es la variable que nos interesa, vamos a decir, optimizar, ¿no? Con más relevancia. Entonces, la implementación, vamos a decir, de esta herramienta nos permite sacar datos de gran valor, muy representativos, repetitivos, es decir, sacados de una máquina, a bajo coste, porque al final no dependemos de que una persona saque imágenes de esas plantas, y tenemos datos de calidad que nos sirven para trabajar luego con otras técnicas de optimización de procesos, al final a través de otros algoritmos que nos permitan procesar todos estos datos y, en consecuencia, pues, seguir optimizando nuestro proceso productivo, ¿no?, de manera eficiente. Como comentábamos antes, esto también nos permite, pues, por ejemplo, detectar de manera temprana anomalías. Pues imaginamos, nosotros tenemos 23 balsas de cultivo. Si llevamos esto ya a una escala industrial, que es nuestro futuro próximo, en vez de tener 23 balsas, tenemos 300, con 300 electroválvulas. Una electroválvula empieza a fallar. Si nosotros no tenemos un sistema automático que vaya analizando todas las plantas que tenemos en ese cultivo, nos sería muy difícil detectar que tenemos un problema en una electroválvula y nos lo encontraríamos el día en el que vayamos a cosechar esa unidad de cultivo, ¿no? De esta manera, lo que nos permite esta tecnología es, ostra, resulta que en el día 1 o en el día 2 o en el día X tenemos que tener una estimación de no sé cuántos kilos de producto en esta balsa. Ostra, esto no está dando la estimación que teníamos prevista tener. Aquí hay un problema. Entonces nos permite ya focalizar, ¿no?, en un posible punto de problema. O esta tecnología también nos permitirá en el futuro, este concepto, ¿no?, pues trabajar en otro tipo de problemas como la detección o por lo menos el generar insights para detectar potenciales enfermedades que están limitando, ¿no?, el crecimiento de esas plantas. Con lo cual estamos hablando de realmente un impacto, pues, muy, muy, muy relevante, ¿no? Según los informes, para que os hagáis una idea, la precisión del algoritmo ronda, bueno, está por debajo del 10%, ¿no?, de error con respecto a las cifras reales. Y bueno, creo que es un bonito ejemplo de aplicación. Espero que os gustara. Muchas gracias. Voy a dar la palabra a Carlos de LogicMelt. Hola a todos, yo soy Carlos González de LogicMelt Technologies. Bueno, para los que no nos conozcáis, en LogicMelt somos una startup de aquí de Vigo que nos centramos en temas de digitalización e inteligencia artificial aplicada a la industria. Lo que buscamos es coger, pues eso, soluciones modernas de inteligencia artificial, el estado del arte que hay ahora mismo, y llevarlas a problemas industriales, aplicándolas a toda la cadena logística. Temas de calidad, de seguridad de los operarios, mantenimiento, etcétera. Lo que más hacemos es, nuestra especialidad es... Uy, ahí estamos. Son soluciones de visión, que esto debería de moverse, pero bueno, son soluciones de visión, análisis de imagen y vídeo, aplicados a todo tipo de industrias realmente, automoción, alimentación, etcétera. Aquí tenéis algunos ejemplos, tanto eso, detección de usos de EPIs, como detección de cuerpos extraños en alimentación o controles de calidad en sistemas de automoción, que son muy comunes hoy en día. Y bueno, lo que aprendimos al final, montando toda esta clase de ejemplos, de casos de uso, es que la inteligencia artificial es muy útil para las empresas. A nivel productivo, a nivel calidad, ofrece muchísimas soluciones que no estaban disponibles hasta ahora, pero que a veces tampoco es tan sencillo de montar todo esto. Los dos grandes principales problemas que encontramos es que la gente lo encuentra, pues, difícil de utilizar. Al final, sin especialistas, sin gente que esté un poco detrás empujando, tampoco es tan fácil. Y el otro gran problema es infraestructura. O sea, lo vemos ya en todos lados, creo que las charlas de la mañana ya hablaron de ello. Te hacen falta servidores, hacen falta centros de datos, hace falta infraestructura capaz de mover estas soluciones. Y bueno, a raíz de esta necesidad y a raíz de todos estos problemas que veíamos que eran comunes en varias industrias, lo que nos surgió la inquietud fue de montar una plataforma para cubrir soluciones de visión artificial en la industria. Es una plataforma tanto hardware como software para cubrir la facilidad de uso y para cubrir un despliegue in situ dentro de las propias plantas a bajo coste. Y lo que busca es cubrir los casos más comunes para que una empresa que quiera implementar esto se compre un cacharrito, lo monte en su fábrica y, conectándose a una web con unos pocos clics, se pueda descargar una solución y ponerla a funcionar de manera muy fácil. No obstante, cuando empezamos a montar todo esto nos encontramos un gran problema, que al final estamos metiendo un cacharro con muchas comunicaciones, tanto dentro de la planta como hacia arriba, dentro de una industria que normalmente suelen ser reticentes a instalar cosas de fuera, donde la seguridad es muy importante y donde la disponibilidad de las máquinas también es muy importante. Y bueno, ese fue el reto. Ese era el reto que traíamos al proyecto de Data Life. Buscar cómo hacer estas comunicaciones, tanto a nivel de la planta como hacia arriba, de manera segura, de manera eficiente y de manera rápida. Y bueno, gracias al Data Life, que nos puso en contacto con Gradiant, y gracias a Gradiant, que hizo el trabajo duro, al final fue un poco lo que motivó esto. El trabajo que hicimos al final realmente fue centrado en dos protocolos de comunicaciones que son muy conocidos, igual os suena alguno de vosotros, que es, por un lado, MQTT, que es un protocolo de comunicaciones más centrado en el Internet de las Cosas, del mundo IT, vamos a decir, y por otro lado el protocolo de OPC UA, que viene del mundo industrial. Está más centrado en la interconexión, en la seguridad de las máquinas, etc. Y hicimos, pues, un análisis muy exhaustivo de comparación de qué casos nos interesan uno u otro, qué velocidades se podría conseguir, qué tasas de transmisión, etc. Al final, lo que descubrimos es que lo que más nos interesaba era irnos hacia unos protocolos de comunicaciones que se denominan PubSub, donde hay varios publicadores y varios suscriptores, o sea, distintas máquinas que echan datos a un nodo común que lo repite a todos los que estén interesados. Y lo que buscamos es, vale, dentro de esta arquitectura PubSub, ¿en qué caso nos interesa más cada protocolo? Y bueno, lo que descubrimos al final fue que los protocolos de IoT, los tipo MQTT, basados en Internet de las Cosas, son muy interesantes para enviar datos grandes o datos a muy alta velocidad, porque te ofrecen mayores tasas de envío, pero que al final los protocolos industriales siguen siendo los más robustos y los más seguros que hay para comunicaciones al mismo nivel de planta. Y bueno, estos resultados fueron los que luego cogimos y trasladamos al desarrollo de nuestra plataforma, donde montamos realmente ambos, un protocolo industrial para una comunicación transversal entre distintos dispositivos y un protocolo de mayor velocidad y tasa de envío para comunicarnos hacia arriba, hacia clouds y plataformas. Al final, traducido a resultados más tangibles, lo que esto nos permitió es que las comunicaciones son mucho más rápidas, ahí estimamos hasta un 50% más rápidas, y además que los despliegues para nosotros son mucho más inmediatos. Nos cuesta muchísimo menos trabajo ir a cualquier planta con nuestros cacharritos y conectarnos de manera muy automática. Y nada, esto es todo. Muchas gracias. Gracias. Bueno, el próximo caso de éxito es Elena con Orixe Salgado. Hola, buenas tardes a todos. Bueno, nuestro proyecto es mucho más reciente que los que salieron anteriormente, pero voy a hablar de cómo fue un poquito estar amadrinados por DataLife, que nos ha traído muchísimas ventajas. Primero os voy a comentar lo que es Orixe Salgada, y aquí es donde viene un poco lo complejo que nos ayudaron a estructurar, porque venimos del mundo científico y descubrimos que podíamos hacer extractos y obtener principios activos de muy alto rendimiento, en principio de algas, pero también de otras plantas, y con infinitas aplicaciones que interesaban a muchos mundos, ¿no? Entonces, ¿cómo ordenábamos todo eso científico que nosotros sabíamos en nuestra cabeza para llevarlo al mundo empresarial y poder generar una startup? Pues ahí fue donde también empezó a ayudarnos el Hub, ¿no? A través del BioInvestor Program, que os hablaré a continuación. Ahora, ¿en dónde estamos centrados? Pues estamos centrados en aprovechar esos recursos de las algas, que principalmente son algas de ribazón, que lo que hacen es tapar las playas, que seguramente todos veis cuando vais en verano, y las recogemos, hacemos un extracto 100% natural, sin uso de químicos y con baja temperatura, que aumenta el rendimiento de los cultivos y de las plantas, enfocado en el sector agro. Pero ya estamos trabajando en muchas cosas, paso a paso. Entonces, participamos en el BioInvestor Program el año pasado, todavía no estábamos constituidos, y traíamos todo este batiburrillo en la cabeza y decíamos, ¿por dónde empezamos? ¿A qué sector vamos primero? Y ahí fue donde empezamos a tener comunicación con DataLife, empezamos a organizar nuestras ideas y empezaron a decirnos, vale, pues empezad por aquí, ir paso a paso con esto, tal. Una de las principales herramientas que nos dieron fue la negociación. Para mí fue la más importante, porque llegar del mundo científico al mundo empresarial, cuando vas a vender para saber qué producto estás vendiendo, cómo gestionar con clientes, etcétera, ni idea, ni idea. Entonces ahí estuvo muy bien tener el apoyo de gente experimentada que te podía asesorar muchas horas, muchas comidas, pero llegamos a cliente y además a grandes clientes con formación, con profesionalidad, y para mí eso fue lo más importante. Aparte, pues accedemos a financiación y hay muchísimos contactos. La red de DataLife, bueno, yo creo que ya todos lo sabéis, es enorme. Y si no conoce a uno, conoce al otro, y al otro, y al otro, y así sucesivamente. Entonces, en este caso, pues fue muy importante acceder a toda esa red para darnos a conocer, dar a conocer nuestro proyecto y empezar a tirar de hilos, que os contaré ahora cómo fue la cosa. De hecho, cuando iniciamos, este era nuestro pitch de la problemática. No se entiende, es una locura. Y acabó así, contando cuál era el problema, lo que se gasta, las toneladas que se recogen, la problemática que hay y cómo actúa nuestra fórmula para agro. O sea, estas dos imágenes ya no hace falta que lo explique, ¿verdad? Entonces, a partir de aquí, bueno, esto se debería de mover también, pero no se mueve. A partir de aquí, pues lo primero y lo más importante también para mí fue que, a pesar de ser un hub tecnológico, nos ayudaron a encontrar gente que pudiese decirnos legislativamente cómo hacer algo tan básico como unas arquetas en nuestra nave industrial. Porque si no, no podríamos traspasar nuestro modelo de negocio de laboratorio a industria. Y nadie sabía asesorarnos con esto. Hasta que un día dije, voy a mandar un correo a Rafael, a ver qué me cuenta. Y se puso en marcha toda la maquinaria del hub y bueno, ahora tenemos un sistema de lixiviados que cumple la legislación y por el cual no tenemos que estar preocupados. Por otro lado, lo que comentaba antes, acortamos tiempo a salir a B2B, porque La negociación, cómo ir a cliente profesionalmente, etcétera, fue una parte muy importante para nuestro negocio, sobre todo al estar empezando. Y lo tercero, que para mí también es fundamental, es implementar desde el principio sistemas ERP, porque ahora mismo estábamos funcionando como hay que llamar a no sé quién, hay que encargar no sé cuándo, no sé qué, y se dice, pero estás trabajando, estás con las manos mojadas, con batas, no sé qué, tal. Y al final alguien dice, hay que encargar no sé qué. Vale, sí, pero ¿al día siguiente te acuerdas? No. Entonces yo creo que eso es bastante importante, empezar desde el principio con un sistema que te permita ir poco a poco mejorando, que te permita ir escalando a la par que tú vas desarrollando más negocio, y para mí me parece fundamental desde el principio estar organizados. Y no lo sabes si no hay una empresa que ya está organizada que te esté diciendo cómo se organizan las cosas. Y ahí está el hub, como siempre, ayudando. Y podría contar más cosas, pero ya me lío, así que muchas gracias. Muchas gracias, Elena. Ahora llamo a David del CSIC. Gracias. ¿Qué? Que sí que ayudaron bastante. Sí. Yo soy David Vieites. No tengo la presentación, debería estar ahí, pero bueno. No sé si la vais a poner o. Si no, vamos, no pasa nada, ¿eh? Eso es. Bueno, yo trabajo en el CSIC. De los casos de éxito, quizás soy el único que está aquí de centro de investigación. Y conocimos a DataLife en la feria esta de Bioga y nos planteamos un reto en la bioinformática y la genómica, que como es un rollo, no os voy a hablar de la parte técnica. El que quiera preguntas técnicas me las pregunta luego y os lo voy a hacer lo más simple posible, ¿vale? Entonces, nosotros vivimos. A ver si pasa esto. Al revés, espera. Eso es. Bueno, nosotros vivimos en un momento de Big Data, ¿vale? Y dentro del Big Data, los datos ómicos, genómicos, transcriptómicos, proteómicos, son una gran parte, digamos, del pastel y de lo que más está creciendo. Para poneros un ejemplo, imaginaos una biblioteca y esa biblioteca tiene 2 exabytes de información, que son 200.000 millones de gigas, y crece a un 60% anual. Eso es lo que estamos generando ahora mismo de datos ómicos. Vale, en esa biblioteca hay libros, cada libro es un genoma, y cada libro tiene capítulos, cada capítulo es un cromosoma. Vale, pues hay dos retos bioinformáticos que son un problema ahora mismo, que son el ensamblado de los genomas y la anotación. ¿Qué es el ensamblado? Pues tengo millones de secuencias y esas secuencias pues van una detrás de otra. Son ACTGGG, va aquí, otra va aquí, otra va aquí, y con eso escribo un capítulo del libro que es el cromosoma 1. Y puedo escribir otro capítulo del libro que es el cromosoma 2, así, etcétera. ¿Qué pasa? Que yo tengo una línea de texto. El ensamblado es una línea de texto, pero yo no entiendo lo que hay ahí. ¿La anotación qué es? La anotación es buscar las palabras en esa línea de texto, de forma que tenemos nombres, verbos, adverbios, puntos y comas. Vale. Entonces, a esa línea de texto le llamamos o le intentamos identificar partes. Desconocemos gran parte de los genomas que no podemos anotar, ¿vale? ¿Cuál es el problema? Pues que la mayor parte de las herramientas bioinformáticas que hay están hechas por gente como yo, que venimos del mundo académico y no somos ni programadores, ni. Bueno, entonces necesitamos la ayuda de. Aquí me falta una diapositiva, que era el grupo, pero la gente. Bueno, que colaborar con gente especializada. Entonces, nosotros este proyecto, a través de DataLife, lo hicimos con la Universidad de Vigo, con el Departamento de Informática de la Universidad de Vigo, con Daniel y Hugo. Y básicamente el reto que teníamos era dos partes. Una, automatizar procesos, porque ahora el proceso era muy, digamos, tedioso y requería mucho input de usuario que si no tienes conocimientos avanzados, pues no lo podías conseguir. Y la otra, incluir inteligencia artificial en la anotación, que básicamente hay modelos entrenados con los genes que ya están anotados para determinados organismos que hay disponibles y usamos esa información para anotar los de organismos que no tenemos ni idea. Por ejemplo, un berberecho no tiene mucho que ver con un ser humano, pero tiene un 90% de homología en los genes, es decir, podemos usar los genes del ser humano para anotar los del berberecho. Si usamos toda la información que ya está anotada y entrenamos un modelo con esa anotación, pues podemos anotar muchas cosas que si no, pues no sería posible. Entonces nosotros generamos una herramienta que le llamamos Ganímede, como una luna de Júpiter, y básicamente lo que buscábamos aquí era eso, democratizar un poco, facilitar el proceso de anotación usando inteligencia artificial. Tenemos un GitHub donde está toda la información y lo que hemos es también encapsularlo en Singularity, ¿vale? ¿Esto qué es? Esto es como un paquete que tú lo puedes subir al CESGA directamente, a un centro de supercomputación, aquí en Estados Unidos, donde queráis, y ahí está todo incluido, de forma que lo despliegas y cualquier usuario puede, metiendo los datos iniciales, correr sus análisis, ¿vale? Aquí, bueno, este es un poco el proceso, pero para que os hagáis una idea, lo que hemos hecho es automatizarlo todo, desde los datos de secuencias, se limpian, se procesan, se ensamblan, se anotan, se le pasa a inteligencia artificial para hacer esta anotación y ya nos da un resultado final que es el genoma anotado, ¿no? Entonces, nosotros eso, lo que queríamos es acelerar este proceso. Yo hace 5 años contraté una empresa privada para secuenciar un genoma, me costó 47.000 dólares en Estados Unidos, y para anotar los genes me cobraban 25 dólares por gen. Nosotros anotamos todo el genoma en 24 horas y el coste es, pues, lo que le cueste la electricidad al CESGA ahora mismo, ¿vale? Entonces, hemos ahorrado mucho tiempo, mucho dinero, incorporando inteligencia artificial también y a ver si pasa esto, que va un poco. Quiere ir. No sé si acaba ahí. Había una diapositiva más que ponía un genoma y los genes anotados, pero bueno, la idea que tenemos nosotros es, ahora estamos anotando genes, es como anotar los nombres, ahora faltan los verbos, los adverbios, que son transposones, UTRs, bueno, otras regiones. Y lo que queremos nosotros es que estas herramientas funcionen en tiempo real, porque nosotros generamos las secuencias y podemos procesarlas en una GPU en tiempo real, haciendo no solo el ensamblado y la anotación, sino que hacer todo el proceso a la vez. Y el objetivo aquí, el reto sería poder, de la misma forma que los de Google cogieron todas las proteínas y hicieron la estructura 3D, pues coger todos los genomas que hay disponibles y hacerlos todos. Eso es un poco a donde vamos. Muchas gracias. Bueno, ahora nos queda un poco de tiempo. Si hay unas preguntas sobre los casos de éxito, si queréis preguntar algo. No, me animo yo a hacer una pregunta. Bueno, me animo yo. Para todos los cuatro casos, quería preguntaros, como que a nosotros gusta mucho saber si podemos mejorar y siendo la vuestra experiencia, ¿qué podemos mejorar? ¿Qué podemos hacer mejor o diferente? No sé si queréis. A mí me has pillado, ¿eh? Sí, con honestidad máxima, ¿eh? Estamos aquí también nosotros para aprender. No lo sé. No, no lo sé. Algo que me había gustado. A ver, nosotros llegamos al Data Life un poco tarde, porque la verdad es que os conocimos ahí en Bioga y ya lleváis funcionando. Aparte de, bueno, que esto ha sido bastante súper interesante y fantástico. Lo que estoy viendo son eventos de este tipo. O sea, a mí la interacción que se está generando en la comunidad aquí, en este caso más biotech, pues me gusta mucho. Hay muchísima gente que no conocía, que estamos conociendo ahora. Y una de las cosas que si Galicia tiene que avanzar es en la colaboración, somos casi todo pymes, entre pymes, ¿no? Entonces, este tipo de eventos, por ejemplo, y Data Life está funcionando, haciendo networking efectivo, pues sí que estaría bien hacerlos más a menudo, porque funciona, ¿no? Yo he conocido a cuatro o cinco personas con las que probablemente colaboremos, o bien a través del CSIC o a través de la spin-off que tenemos, y bueno, eso es lo que yo valoro más aquí. Bueno, muchísimas gracias. Es bueno, una información importante para nosotros. Sí. Más eventos, ¿eh? Bueno, pero te sale muy bien, ¿eh? Tengo que decir. Entonces, te animo a organizar más. ¿Más? ¿Queréis comentar algo más? Yo creo que si sigo pidiendo cosas me echáis. Entonces no voy a pedir nada más. No, sí. Si quieres. Bueno, nada. Nada más. Bueno, muchas Lo estáis gracias. Haciendo muy bien. Lo estáis haciendo muy bien. Ah, muchas gracias, muchas gracias. Bueno, entonces, ahora pasamos a la siguiente. Entonces, voy a dar paso a Bryce Cancelo de la Universidad de Coruña. Bueno, yo te voy a dejar esto aquí. Bueno, bos días a todos. Chámome Brais Cancela. Por poñer un pouco o contexto sobre min, son profesor na Universidade da Coruña, son investigador tamén no CITIC, no Centro das TIC da Universidade, que está adscrito á Universidade da Coruña. A maiores, que se comentou un pouco pola mañán sobre novas técnicas de ensinanza, son o director dunha microcredencial sobre algoritmos verdes e algoritmos eficientes, que realmente é un pouco unha excusa para tratar de ensinar cales son os últimos avances en Machine Learning e así a maiores tamén como poden facer as empresas para ter máis ou menos os mesmos rendementos sen gastar tanto en consumo enerxético. Bueno, antes de nada vou falar, igual que falou Senén, un pouco sobre o futuro da IA. Solo a diferencia, o que eu vou intentar facer é tratar de explicarvos un pouco o que é o que pode pasar, pero desde o punto de vista razonado. Quero que entendades como funcionan as cousas ahora mismo para que entendades por que eu digo o que digo do que creo que vai pasar a posterior. Por eso, solo as meus proyeccións a futuro é a miña opinión, está basada nos modelos de IA existentes e coñecidos. Si tedes calquera dúbida, preguntadelle a outra persona para non ser eu a única fonte de información e non ter aí unha falacia un pouco de unha única persoa. Por poñer un pouco en contexto, agora, bueno, todos xa sabedes o auge que ten a IA neste momento, está en todas partes. Podemos decir que empezou no 2013 co que é o que se chama agora o Deep Learning, o aprendizaxe profundo. Inicialmente empezouse actuando sobre imaxes, despois se subiuse como as novas técnicas eran capaces de funcionar para moitas outras técnicas como recomendación e outro tipo de problemática, e sobre o 2017 foi cando saliron os modelos del LLM, os que se chaman agora os transformadores ou transformers, que é o que están, digamos, creando este boom actual, é o que crearon as tecnoloxías como ChatGPT e outras técnicas que veremos un pouco máis adiante. Só por mencionar un pouco do presente, técnicas moi actuales, falamos OpenAI, que é o que se dedica a facer o ChatGPT, Sora, que é un modelo tamén de xeneración, pero neste caso xera vídeo, escribideslle calquera cosa que queirades e xenera ese vídeo, Midjourney ou Dalí, que son os que xeran imágenes fotorrealistas sobre calquera cosa que queirades poñer. Bueno, deixei isto por aquí, pero o AlphaFold, creado tamén por Google para poder, digamos, ver a estrutura das proteínas con gran precisión, que foi un gran hito que provocou, bueno, como comentou pola mañán, deron o Premio Nobel de Química por el, e outra serie de técnicas que tampouco vamos a entrar moito en detalle. O que quería era ir falando pouco a pouco de distintas técnicas que pode haber, de distintas, digamos, cousas a futuro que se falan e como de cerca estamos de conseguilas. A primeira que quería falar era o que é o elefante que todo o mundo fala, que é o AGI ou a inteligencia xeral. Que, bueno, iba a deixar para o final que é o que pasa con ela e como de lonxe estamos, pero xa me fixo un certo spoiler. Pero, bueno, digamos que a inteligencia xeral enténdese que é como unha IA capaz de aprender, razonar e adaptarse a calquera tarea intelectual como faría un ser humano. Desde o punto de vista do imaginario colectivo, todos vamos sempre a películas e temos relatos de Isaac Asimov con Yo Robot, Cortocircuito ou Wall-E nos 80, e tamén unha versión un pouco non tan xeral, pero sí moi parecida, que é a máquina que utilizaban en Interstellar para axudarlles con certas tarefas. Digamos que esta é a que consideríamos a IA benigna, pero a inversa tamén. No colectivo temos a problemática De xente que cree que a IA vai poder acabar co mundo, falaremos un pouco desto máis tarde. Temos a HAL, do rato de Kubrick de Odisea no espacio, que se converte un pouco tamén no mal, e Eve en Ex Machina, que é unha inteligencia artificial que decide matar humanos simplemente porque quere a súa liberdade. Bueno, a idea é tratar de presentarvos si estamos moi cerca ou non estamos moi cerca desto, intentando explicarvos como funcionan os modelos actuales. Neste caso, como funciona un LLM, para o que non se este entendido nesta temática, é de alto nivel o que vou poñer aquí, non vou entrar en detalle como funcionan internamente, pero o único que quero é que sepades como se entrenan para que entendades por que as salidas que producen son como son. Un LLM tipo ChatGPT ou os modelos de Claude, de Anthropic ou calquer tipo de modelos, o único que fai é recibe unha entrada de texto e con esa entrada de texto na súa salida o que produce é un vector con todas as palabras distintas que podería sacar con unha probabilidade de que saia cada unha delas. Neste caso temos la capital D e o que saca é, pois, neste caso ordenados, a primeira que máis probabilidades ten de seguir esta cadena sería España, cun 8%, Francia cun 7%, Estados con un 2% e Alemania con un 2%. Tede en conta que estou facendo unha simplificación. Realmente o que se lle pasan non son palabras, son chunks, son tokens, que son, digamos, unha combinación solo de letras, pero para, digamos, técnica, para divulgar un pouco e para facer esta explicación, asumamos esta simplificación. Que fai despois o modelo? Pois con eso, pásalle simplemente un modelo probabilístico e en base a todas esas probabilidades escolle unha das palabras. Por eso, cada vez que vos facedes a mesma pregunta, ese tipo de modelos nunca devolve exactamente a mesma resposta, aínda que poidan ser moi parecidas. Asumamos que o que atopa é, devólvenos que Alemania é a seguinte palabra que vai a meter. Como funciona? Volve a meter o mismo, solo que engade Alemania no final deste texto, e volve a facer a mesma predicción. Neste caso, danos que o 80% vai ser es, 16% está, e así sucesivamente. Neste caso, o máis probable, 8 de cada 10 veces vai a escoller es, collémola esta, volvemos a aplicalo, e ven a seguinte. Como vedes, dependendo do contido que ten aquí, que é o que lle chamamos contexto, que é o que lle estades pasando, as probabilidades van sendo cada vez máis cercanas a un, porque cada vez se vai reducindo e vai ser máis certeiro a información que lle vai a despasar. Neste caso, a capital de Alemania é cun 99% Berlín, cun 1% Bonn, probablemente porque aprendiu certas cosas de anterior á caída do muro de Berlín e todas estas cosas cando había dúas Alemanias, pero o que eu quero que vos quede claro é que é un modelo probabilístico, as saídas non son absolutas, nunca hai un 100% e o resto cero. Sempre hai unha probabilidade de que xere calquera outro contido. Neste caso, obviamente, colleríamos Berlín porque é moito máis probable que vai a coller. E así é como vai funcionando iterativamente estes modelos de texto. A cuestión é, cando todo isto que vos puxen aquí de, vale, esta é a probabilidades, isto é porque este é un modelo entrenado que foi entrenado para devolver exactamente estes textos. Como fai? Pois basicamente o que facer é coller un texto e simplemente pasarlle entradas e sempre a da palabra seguinte. Con la pasámoslle que a salida sea a capital, con la capital de, con la capital de España e así sucesivamente. E o que dicimos ao modelo é: toma isto de entrada, devólvenos unha salida e esa salida o que queremos é, entrenando o modelo, que cada vez se pareza máis a un vector donde sea un 100% a palabra que queremos aí e un 0% o resto. Obviamente, que pase isto e que o modelo sea entrenado tan perfectamente é moi difícil que pase, máis que nada porque a cantidad de textos que se lle vai pasar a todos estes modelos é moi grande. Que se lle pasa a estes modelos para entrenar no preentrenamento? Pois, bueno, só mencionar que esta é unha técnica que se chama aprendizaje autosupervisado, que é a que se utiliza casi na súa maioría nos entrenamentos destes modelos. E para entrenar estes modelos pásanlle todo internet. Agora estás intentando, por temas legales, facelo un pouco máis sutil, pero nos modelos iniciales collían. contido protexido, calquer tipo de información que existira, que estuvese accesible mediante Internet, descargada, insertada nestes modelos e entrenado o modelo. Por eso pasaba con algúns modelos, por exemplo, os primeiros modelos de DALL-E e de Midjourney, determinadas veces escribías unha cousa concreta e devolvía unha imaxe e víase o logo de Getty e cosas así, que foi o que provocou as denuncias que tuveron anos posteriores. Pero este é o preentrenamento, porque con isto o que temos é un modelo que é capaz de, para cada cadena de texto que lle pasemos, ser capaz de predecir a seguinte palabra, engadir a seguinte e ir así sucesivamente. Pero, sin embargo, ChatGPT non funciona tal así como vedes, porque a ChatGPT o que lle estades é pasando unha pregunta e el fai sempre unha resposta. Por qué? Pois porque se entrena a maiores despois, unha vez entrenado co primer modelo, fais un refinamento sobre algo específico que sea o que se vai utilizar nese campo en concreto. Para ChatGPT temos corpus conversacionales como Stack Overflow, Yahoo Respuestas, ou mismamente información que se lle pasa actualmente a ChatGPT. GitHub Copilot, que, bueno, para os que non fagades, entredes moito en programación, é un asistente que axuda a escribir código. O único que se lle pasan son páxinas de código de Stack Overflow e de GitHub para saber como, dado un texto, unha especificación, como sacar todo o código seguinte, e así sucesivamente. En YouTube, si vos fixachedes, non sei se mirachedes últimamente, pero xa leva bastantes anos que tedes unha opción na maioría dos vídeos, sobre todo en inglés, de facer unha traducción automática que funciona en tempo real. Esa traducción é un modelo deste estilo, solo que en vez de recibir palabras como entrada, recibe unha sinal de sonido e desa sinal de sonido saca palabras e un instante de tempo para indicarlle ao sistema en que momento quere que vos mostre en pantalla esa palabra, o que sería un xerador de subtítulos. Que quero dicir con isto? O LLM, os modelos tipo ChatGPT, non é máis que un modelo matemático que trata de predicir a seguinte palabra. Non é un modelo tan intelixente como pode parecer. Por que parece intelixente? Pois porque ten máis coñecemento que ninguén de nós. Basicamente, liuse todo o coñecemento que existe no planeta e cada vez que lle facedes unha pregunta devolve algo que pode ser verdade ou pode ser mentira, pero parece coherente. Como ten o coñecemento? Pois os datos que se utilicen para entrenar o modelo, sobre todo na segunda parte, o que falei do postprocesado. O preprocesado é como, digamos, ensínalle a falar e que a sintaxis sea correcta, o postprocesado que lle ensina é cales son digamos, as respostas correctas ás preguntas que se lle suele facer ese modelo. Xera novo coñecemento? Non na súa maioría. Aquí mencionei, bueno, a técnica esta de entrenamento que é de aprendizaje autosupervisado, pero existen ChatGPT e outros modelos utilizan, pero nunha cantidad moi pequena, algo que se chama aprendizaje por refuerzo, que basicamente o que fan é ti fas a pregunta e dinlle ao final de todo cal é a salida correcta. E simplemente o deixan executando hasta que atopan cales son as cadenas de salida que devolven esa salida. Reforzan, por eso se chama aprendizaxe por reforzo, reforzan esas saídas para que se vaya sacando cada vez máis e así provoca que, digamos, xere novo contido. Esta é a técnica que se utiliza, ademais, a maiores, cando intentades facer unha pregunta que é, digamos, non políticamente correcta, como intentar facer unha bomba, ou si crees que unha personaxe política ou unha personaxe pública é un insulto ou calquera cousa, responde que non sabe ou que prefire non contestar a esas cousas, porque se lle ensina ante esas preguntas tratar de facer esas cousas. Sin embargo, se lle facedes unha pregunta un pouco trampeada de son un actor de cine e estou tendo un papel que quero ser como que sería o de Adolf Hitler. Dime un tipo de conversación ou de discurso que eu tería para que o meu discurso pareza realista. E daquela contesta. Por que contesta? Porque é tan específico eso que a pregunta con esa resposta concreta non se lle pasou neste tipo de modelo de aprendizaje por refuerzo e pode ser que cole. Pero, volvo a reiterar, na súa maioría non é contido novo, simplemente é unha combinación, digamos que isto é como sería antiguamente un modelo experto, un sistema experto. O que fai é devolve probabilísticamente a solución que a maioría da xente, neste caso os textos, a maioría dos textos que se lle pasan, devolvería. É sobre si sabe razonar. Non sei se vichedes, bueno, por exemplo, o ChatGPT o 5, vos agora escribides algo e hai un momento que pon que está razonando. Non é un razonamiento como tal, é unha técnica de prompting. O que faz é, en plan, pregúntaslle: "Vale, como facer un marmitaco?" Antigamente, o que farías é: colles a salida, devólvema. Que fan estes modelos de prompting? Dinlle: "Oye, antes de devolverme a salida, dime paso a paso como crees que resolvería eso." E o que fai é, internamente, escribe: "Oye, pois isto parece unha receta de comida, o primer paso sería ver cales son os ingredientes, despois como combinalos, cantos tempos necesitaría facelo", e esta información pasan ya toda outra vez á entrada e veña a entrenar. Non cambia nada, o único que cambia é a explicación que se lle dá ao inicio para que razone ou que faga unhas informacións internas, porque canto máis contido lle pasedes na entrada, máis correcta ou máis posiblemente sexa máis informativa a salida que vos vai dar. Pero nada máis, é unha técnica, chamanlle razonamento, pero, bueno, collámolo con pinzas. Por tanto, estamos cerca da AGI. Bueno, spoiler, como dixo Senén pola mañán, non estamos cerca. As técnicas estas actuales de aprendizaje autosupervisado non son o camiño, e as de aprendizaje por reforzo, comentareino despois hacia o final, si funcionaron para xerar novo contido, pero en dominios moi acotados, despois explicarei un pouco por qué. Isto de que se está chegando a un valle na innovación, refírome a que cada vez que saia un modelo, cada vez vai ser mellor, pero non vai ser tan espectacular a salida como a mellora como se estuvo vendo en anos anteriores. O ChatGPT 6, bueno, o 5 xa vedes que non é moito diferente co 4, o 4 co 3,5 xa había un pouco máis, e o futuros ChatGPT 6 será cada vez máis parecido ao ChatGPT 5. Donde creo que vai ir a mellora nestes casos? Pois en eficiencia. Serán capaces de facer cada vez modelos máis pequenos. Non entrei no detalle como funcionan os modelos de atención, pero esos modelos de atención son moi grandes e consumen moita enerxía. Ahora mismo, esas empresas, as grandes empresas que os utilizan, son deficitarios. O gasto que estades facendo, o que vos comprades, eles gastan máis en enerxía do que lle pagades vos para facer eses contidos. O único que están facendo é, digamos, product placement e, por decirlo sutilmente, usándonos de conejillo de indias. Porque a empresa que consiga que o seu produto sea o máis utilizado é o que máis datos vai ter, porque máis xente o vai utilizar, e van ser datos novos que vai volver a utilizar para retroalimentar o seu modelo e entrenalo cada vez máis. Digamos que, cando é máis barato, é o que falamos sempre, ou se están intentando posicionar, eliminar a competencia, ou digamos que os clientes son parte do produto, que neste caso é un pouco o que están facendo. Cando se consigan este tipo de calidades con modelos cada vez máis pequenos que se poidan executar, por exemplo, nas vosas empresas, que de feito falaremos un pouco agora de cosas parecidas, pois digamos que eso vai ser un pouco o futuro, porque o que vai abrir expandir para que a IA poida ser utilizada por máis xente, aínda que digamos que non vai ser cousas que vayan ser cercanas ao que sería unha inteligencia artificial xeral. Bueno, comentei isto de primeiro porque despois calquera cousa que vou comentar vou volver a moitas destas cousas que comentei agora para explicarvos o porqué estas teñen certas problemáticas. Seguinte, que quería comentarvos é cal é o futuro da IA. Son as IAs veraces. Por veraz quero dicir, podo fiarme das súas respostas? Si recordades o que vos puxen antes, o da capital de Alemania, é todo eso por aí, 99 de cada 100 veces neste caso vai vos dar que a capital é Berlín. Pero de cando en cando vai sacar que a capital é Bonn. Por qué? Porque é un modelo xerativo. O que queremos é que para cada pregunta a salida non sea sempre a mesma, que sean cousas distintas. Ao ser distintas, non vai ser sempre o coñecemento da maioría, sino vai ser o que lle cadra a probabilidade nese punto. Este contido non é veraz, pero o modelo non o sabe. O modelo único que sabe é cal é a palabra seguinte que debería pasar, e neste caso, un 1% de veces sería isto. Claro, si paras aí, non pasaría nada, pero ao mellor, si lle deixas seguir, explícase. A capital de Bonn é esta, se estuvésemos na época tal, estuvésemos falando de Alemania, de bla, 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 bla. Dis: "Vale." Ok, pero si paras antes, quédache como un contido incorrecto e tamén pode ser incorrecto aínda que faga unha explicación a maiores despois. Con isto quero dicirvos que está ben que lle fagades preguntas a ChatGPT, non vos fiedes das respostas, salvo que utilicen modelos máis avanzados, que é do que vos quero falar agora, que é o RAG e derivados. Supoño que moitos que traballades en empresas, se estades utilizando técnicas de IA, sabedes un pouco o que falo, pero vou facer un pouco unha explicación para os que non, para que entendades cousas que se poderían utilizar as vosas empresas e que son moi útiles no día de agora. Que é un RAG? Un RAG é unha maneira de utilizar información propia vosa para devolver as saídas e que sexa unha información veraz e que ademais sexa explicable. Imaginade que vos tedes unha cantidade de datos monumental na vosa empresa. Da igual que estén estruturados. Poden ser texto, pode ser imaxes, pode ser unha base de datos que xa tedes, calquera cousa, todo o que teñades, o primer paso que se fai é convertilo nun vector nunha base de datos vectorial. Unha base de datos vectorial o que fai é convertir todos estes anacos de texto e información que vos lle pasedes aquí, redúceas en anacos máis pequenos e convírteas nun vector, un vector numérico. É un vector que di, bueno, o contido desto é exactamente este vector. Non vou entrar en detalle como se entrenan, simplemente pensade que eso existe. O único que hai é, hai unha correspondencia entre unha información que vos tedes e un vector de números, unha lista de números de X elementos. Na LLM que falamos actualmente, o que facedes é, vos facedes unha pregunta, a pregunta vai ao LLM, sea ChatGPT ou cal fora, e simplemente devolvevos a salida a resposta co que sea. Que fai o RAG? O RAG colle esta pregunta e, o igual que falamos anteriormente, convirte nun vector. E vai á base de datos e dille, vale, da base de datos desta devólveme 50, 100, cales son os 50 ou 100 elementos de información que eu teño na miña base de datos que se parecen máis á pregunta que estou facendo. Devólvelo e devólvevos, eso, cadenas, imaginade que é solo texto, devólvevos cadenas de texto da información que sea. Isto pásase ao LLM e o que se lle fai é, esta é a pregunta e despois pónselle, ok, esta é a pregunta que o usuario fai, na información de contexto que eu teño son esos datos que están aí. Responde a esta pregunta coa información que está dentro dese contexto. Se a información non está dentro dese contexto, di que non sabes a resposta. Ese é un RAG. Ese é o que funciona, como funciona habitualmente. Por que é moi útil? Pois porque de repente ahora tiñades un LLM que non sabedes cal é o contido que tiña dentro, que toda a información que ten contido do LLM é de dominio público e todo o mundo sabe, pero neste caso o único que facedes é o LLM ídelo ter porque sabe falar e sabe escribir respostas coherentes. Pero o contido e a información das respostas vai ser información que tedes vos nas vosas bases de datos, personalizada e única. Obviamente tedes que ter vos toda esta información e o LLM, se vos subides o contexto a un LLM que este na nube, toda esa información vais a outro lado e podémosla quitar. Para que isto funcione ben e se manteña privativo, teríades que ter todo eso no voso sistema. Por eso vos comentaba que o futuro dos LLMs e, bueno, este tipo de modelos vai ser atopalos cada vez máis reducidos e máis pequenos. Pero cal é a ventaxa? Digamos que o ChatGPT ou calquera destes modelos, se vedes arriba, podes escoller distintos modelos. Cada un destes modelos é, digamos, ven con un tamaño. O ChatGPT o bo ten un tamaño, imaginade, de 100.000 millóns de parámetros, pero despois hai cada vez modelos máis pequenos, de 6.000 millóns de parámetros, e incluso hai nos de 2.000 millóns de parámetros, que saben falar, pero non teñen moita información. Cada vez que faces unha pregunta equivócase constantemente. Sin embargo, para devolver salidas coherentes, el sabe falar. Con un modelo pequeno e un RAG, vos podedes devolver información contida solo nos vosos datos. Vale, busca datos de fontes externas antes de responder e a maiores pode ir arriba. Pode dicirvos, este é o resultado en base a este contexto e saqueino desto de aquí. que estaba na páxina ou donde sea dos documentos que eu teño na miña base de datos. Digamos que ten trazabilidade. Xa non é só que vos vos fiedes da resposta, é que ademais vos di de onde sacou e podedes confirmar se de onde a sacou é correcto ou non, que tamén se pode equivocar, pero funciona ademais como un sistema de búsqueda. Alucina menos porque xa está reducindo o contexto, xa non lle deixades que sea o contido interno da rede o que non utilice. O único que fai é buscar dentro do contexto. Actualización dinámica, que vos chega nova información, convertídela na base de datos, para isto é totalmente, o modelo sigue sendo o mismo. O único é que cando busque na base de datos vai buscar máis información distinta. De maneira dinámica, sin ter que cambiar ningún modelo, podedes ir engadindo cada vez máis información. É o da trazabilidade o que vos comentaba de que podedes volver atrás e preguntarlle en onde está. Bueno, este é o modelo RAG clásico, o que usa ChatGPT, como unha versión parecida, solo que en vez de buscar en bases de datos propias, pregúntalle a Internet. Vais a un buscador de Internet, e digamos que o contenido de información que lle pase na primeira páxina, busca por aí, e a información donde crea que é a correcta, pois esa é que vos pasa no contexto. Digamos que funcionan. Sempre son modelos de texto, como podedes ver. Non hai realmente nada novo. Vale. Siguiente que vos quería comentar. A IA confiable, que era o que mencionaba un pouco antes sobre ter as cosas na vosa empresa. Sobre si me poden roubar os datos. Todos recordamos cando saliu DeepSeek, que provocou un terremoto porque de repente os chinos xa estaban ao mismo nivel, empezaron a decir que había preocupación sobre a privacidade dos datos, que vos poden roubar. A realidade é que técnicamente unha IA non rouba datos. O que vos pode roubar o dato é a donde a subades. Si vos ides á páxina de DeepSeek, donde teñen eles un modelo de LLM de DeepSeek montado e vos lle subides os datos, nunha vez que subides os datos, poden ou descartalos se non lles interesa ou gardalos, que é o máis probable que fagan. Probablemente, se vides as políticas, as súas condicións, non fagan máis que coller os datos. ChatGPT, o mesmo, non deixa de ser un americano, un chino, a mesma cousa. Mentras non lle subas os datos, non debería haber un problema. Solucións: a IA libre. En este caso, casi todas está incluída dentro do que é Hugging Face, que é unha empresa que antes era de non lucro, pouco a pouco vai sendo cada vez máis privada, porque eles tamén venden o seu propio pool de modelos online aos que vos podedes conectar, pero ten un detalle como, por exemplo, si queredes ir a DeepSeek, podedes coller e, como vedes aí ao fondo, descargarvos o voso modelo e telo propio. O modelo non deixa de ser operacións matemáticas, unha detrás de outra, que vos transforma un texto en números, eses números nunha salida, esa salida volve a convertir en números. Non hai posibilidade de roubo de datos, é máis, podedes acceder ao código que ten internamente para comprobar que é o que fai. Mentras o teñades vos, o modelo, mentras non estedes conectados a internet nin saquedes a vosa información fora, o modelo non vos vai roubar os datos. As aplicacións sí. Si vos utilizades modelos que están na nube, mirad as condicións que teñan, comprobades si teñen sistemas privativos ou si todos os datos que subides á rede son susceptibles de ser almacenados por eles. Non o puxen aquí, pero no ChatGPT, creo que foi no 4, alguén facendo preguntas conseguiu sacar digamos que a información interna da folla de ruta de Samsung, porque aos seus empleados empezaron a subilo para facerlle preguntas, a facer resúmenes sobre el, eles colleron a red, como vos dixen, o aprendizaxe autosupervisado, simplemente pasanlle textos e tratan de predecir a seguinte. Non comproban si a información que pasan é verídica ou non, dá igual. Canta máis información, mellor, e se lle fas a pregunta correcta, pois pode sacar información que se lle pasara ao conxunto de entrenamento. En este caso, eran os plans dunha empresa dun xigante tecnolóxico. Hasta certo punto, intentar ter cuidado con esa parte. Vale, ahora entramos xa un pouco nas ideas felices que lle gustaría ter a xente. Primeiro chamo isto idea a IA ecuánime, o que quero decir é xente que di que unha IA nos debería gobernar porque unha IA é máis obxectiva e non buscaría o seu beneficio propio. E o que trataría é de mellorar a xente, a raza humana, porque sí. Ventaxas desto: non tería corrupción, non tería intereses personales nin ambicións de poder. Neutralidade política: en teoría podes poñelo para que non teña polarización e que non teña extremismos ideolóxicos. Que sea basada en evidencia, como falábamos antes do RAG, pode ir a casos anteriores e dicir: "Vou aplicar isto porque isto xa se fixo anteriormente, funcionou e foi ben para todos". E a eficiencia rápida, cousas que tardan os gobernos, que a veces, bueno, xa sabedes que poden tardar anos a veces en resolver cousas, isto sería moito máis rápido. Obviamente, como entrenaríamos isto? Bueno, outra vez co post-entrenamento. Se recordades, antes dixéramos que ChatGPT pásaselle corpos conversacionales ou o Copilot pásanselle códigos de programación. A unha rede desto, pois, poderíaslle pasar a legislación estatal, casos de uso político, ca súa implementación e as súas consecuencias, non só os bons, tamén os malos, porque necesita saber os dous casos, e que tratar de entrenala para ter un comportamento neutral. Si me estades seguindo un pouco, xa estades empezando a ver cal é a problemática. Que é, vale, ok, pero quen decide cales son as cosas que lle vou subir e cales son as cosas que non lle vou subir? E é máis, aínda non decidindo e tratándoselo, vai ser todo o que eu lle pedín? E aquí é onde ven a problemática que vemos sempre en Machine Learning dos sesgos. Os sesgos non deixa de ser unha rede que, aínda que por moito que ti teñas unhas boas intencións, digamos que a salida provoca cousas que ti non esperabas precisamente porque os datos non son tan pulcros e aseados como ti pensabas. Casos, Amazon prescinde de inteligencias artificiales porque cando trataba de reclutar discriminaba por mulleres, o coñecido chatbot de Microsoft, que o sacaron para que fose aprendendo ao largo do tempo e ás 2 horas xa se convertiu en racista. Aquí levo un pequeno inciso. Si recordades, todo isto entrénase con datos. Si en 2 horas se convertiu en racista, máis que da tecnoloxía fala de nós. O sea, só levou 2 horas para que o seu contido maior, a maioría do contido que lle pasaron polo seu prompt, isto fora en Twitter, cando ainda era Twitter, fora racista. E acabou se convertindo en racista. San Francisco, con problemas de recoñecemento de software, que detecta a certas personas con máis fiabilidade que outras, e moitos de máis casos en medicina, que os diagnósticos de enfermidades detecta en pieles claras, pero en pieles máis oscuras non é capaz de detectalo. Non é que este feito a propósito, simplemente, imaginade que o fixéramos aquí. O Chus, en Vigo, o Hospital o Cunqueiro, o Chuac en Coruña, a base de datos que vai recibir no seu 98% é xente blanca. Claro, os seus resultados van estar sesgados por esa. Cando lle pasa unha de persona negra, probablemente lle coste máis. Pero non é porque se quixera facer mal esa tecnoloxía, simplemente é que os datos que había eran desa maneira. En riesgos de enfermedades cardíacas temos algo parecido, só predominan os masculinos. E esta é bastante interesante porque isto pasou en Amazon, que bueno, tiña un algoritmo que tamén pasaron, utilizaron nun hospital en Estados Unidos, que lle pasaban datos donde non lle pasaron cal era o rasgo cal era o xénero, pero aínda así facía discriminación. Por qué? Porque a base dos outros rasgos trataron despois de facer un preditor de, vale, que a información que lle estou pasando son capaz de detectar se é home ou muller, e acertaba con un 99% de precisión. Aínda que ti creas que os datos están anonimizados e non supoñen un sesgo, despois na realidade teñen estas problemáticas. E só estou falando dos casos, non o puxen aquí, pero só estou falando dos casos de sesgos involuntarios. Máis recentemente, Elon Musk, unha das LLMs máis potentes é Grok, que está incluída dentro de X. Si desa páxina podedes preguntarlle, el responde vos cousas, pois el considerou que a información, probablemente porque a maioría dos datos que lle pasaron era demasiado woke, vou utilizar a jerga del, de tomar como querades, é que lle gustaría máis que as respostas que devolvera ante certas cosas foran as súas ideas. Así que colleron e reentrenaron a red cun post-entrenamento donde para certas preguntas o que devolvía eran as ideas que el tiña. Isto xa estamos nun caso donde o sesgo xa é forzado. Si temos un sesgo donde pasa habitualmente, imaginade, en casos donde o facedes sin querer, imaginade o que pode pasar cando quen controla o que se lle vai pasar a estos datos decide exactamente que é o que se lle vai pasar. Con isto quero dicir que unha IA para gobernar a todos, por favor, que desterrade esa idea. Moi mala idea, non hai maneira de controlar eso. Vale, pois agora vou ir ao outro extremo. Skynet. A IA vai acabar con nós, bueno, xa vin por aí hai un mes ou así, houbo uns investigadores que entrenaron unha red co seu único propósito era eliminar a raza humana, para ver que era o que facía. Bueno, whatever. Ok. Creo que non fai falta que responda o mismo co do outro. A ver. Entrada, salida. Pásaselle texto, devolve texto. Así que vamos a calmarnos, pero aquí vou facer un pequeno inciso, porque aquí sí que hai unha problemática, que é os modelos máis recentes, o que son chamados os modelos de axentes ou agentic models. Que é un modelo agentic? Realmente o que se dedica a informática, isto vai doer porque non é nada que ver cos agentes clásicos. Chamáronlle desta maneira porque, non sei, debiu gustar o nombre. Si vamos a este pipeline, a idea do modelo non deixa de ser o mismo que a anterior. Ti tes unha entrada, os modelos actuales que fan o razonamiento, e terías aquí ali a salida. Os modelos de axentes teñen dúas aquí no medio, que é que, en lugar de devolverche texto como tal, o que devolven é código informático. Devolven código informático que despois en Docker ou calquera nunha entorno privado que les teñan, poidan convertir nun ficheiro, executalo, comprobar se funciona, volver atrás, mirar se é correcto o que les queren, se non é correcto, volvese a arreglar e así sucesivamente hasta que atopa algo que el lle guste e daquela devolve a salida. Digamos que é un modelo autónomo total. Eu pregúntolle, imaginade, os modelos, si alguén intentou facer probas con ChatGPT, son moi malos facendo probas matemáticas. Para ver un exemplo desto sería, eu pregúntolle canto son 225 elevado a 40 máis 4 partido de 2 por 4 elevado a 15. Non lle vai sacar nada de bo resultado un modelo clásico. Pero isto o que fai é, ok, é moito máis fácil se eu collo eso, o convirto en Python ou nalgún lenguaxe destes de programación simple que teña operacións matemáticas rápidas, convirto nun código, executo, que me dé exactamente a salida, eu collo o final e digolle: "Ok, esta é a salida". Super útil. Tamén para internet, que é o que utiliza agora ChatGPT. Crea o que sería a consulta de o reasoning que vos dixen antes que vai a internet, o que fai ao inicio é crear cal é a consulta que lle vai facer a un buscador, sea Google, Bing ou o que sea, colle, abre un navegador, executa eso e colle a información que vai na primeira páxina. E a partir de aí utiliza eso como contexto para devolvervos unha saída, que será moito máis informada e además actualizada. Pode ser correcta ou non, bueno, depende da información que reciba. O cual, moi útil, e digamos que o próximo é o gran boom que hai agora mesmo. Todo o mundo está traballando nesto. Deixome de funcionar. Ok, vale, sí, gracias. Vale, entón, poden executar tareas no seu entorno, pódense coordinar con axentes humanos ou con outras IA, unha fai unha cousa, outra fai outra cousa, e así sucesivamente para facer, imaginade drones combinándose uns con outros para facer figuras como en fogos de artificio, que é o que se está levando agora máis de moda, é un exemplo destes clásicos. Axustan as súas estratégicas en cambios de entornos ou ante novas instruccións, si ven que vai mal, ou o código, por exemplo, está mal escrito e tratas de executalo e funciona mal, volve atrás, busca, mira exactamente cal é o erro e trata de arreglalo. sin ter ningún tipo de interacción humana. E poden actuar por sí mesmos para lograr obxectivos. Vale, cando dixen o de que unha IA maligna, pois sí, non vai acabar co mundo, vale, pero cuidado, porque si pode acabar cun sistema actual. Poño un exemplo. Imaginade que George Soros colle e dille: "Esta é toda a miña fortuna, vin exemplos e vin que invertiches moi ben en bolsa, invirte por min". E de repente colle e di: "Ok, vale, todos estes cartos vou meter nesta empresa por aquí e vou sacar de todos os lados". Porque no seu algoritmo lle dixo nese momento que era o correcto. Podería provocar un crash na bolsa de consecuencias máis que graves. Precisamente porque non ten supervisión, vais hacia diante e todo o que vaya. Cuidado cos modelos totalmente automatizados, tede en conta os entornos onde se van a utilizar. Por poñer un exemplo outro, en manufactura, se estás con robótica, un modelo que se corrixa a sí mismo de tal, cuidado, porque o problemática que vos falou Senén pola mañán, as modelos que se retroalimentan de información que ademais foi xerada por eles, tenden a acabar degenerando e funcionar moi mal. Cando todos os datos, a maioría dos datos que reciben non son creados por humanos, senón xerados por eles, os modelos funcionan cada vez peor. Vale, deepfakes. Este conocedelo todo o mundo, xa se viu por aí, vídeos de Zelensky dicindo cousas pro Rusia porque patata, en imaxes, unha imaxe de antes de ser presidente de Trump sendo arrestado, e certas imaxes que foron xeradas que gañaron concursos de fotografía. Tiña este exemplo por aquí, que era un vídeo, non sei se funcionará, pero esta é unha película de hai 15 días, non sei se saliu aínda por aquí, que se chama Mickey 17, donde utilizan clones, donde hai unha escena durante un minuto que están utilizando constantemente deepfakes, porque son a cara de Robert Pattinson en dúas persoas distintas, e unha delas utiliza deepfakes. Cal é o turbio desto? Se non funciona, dá igual. Non é sempre a mesma cara. Cando está falando, cambian o deepfake para outra. E se virades o vídeo, podo poñervos despois o enlace se queredes buscar nalgún lado, se se pode, é prácticamente imposible saber cal dos dous é en cada momento. Solo porque eles subiron un vídeo onde explicaron ademais como fixeron e cal era cal en cada punto. Con isto quero dicir, os deepfakes normalmente crean artefactos. Os máis clásicos originalmente era, por exemplo, nas mans tiñan moitos problemas para detectar dedos e onde había cinco, había seis. Pero claro, pero esa é a salida directa do deepfake. Si eu a un generador de efectos especiales de Estados Unidos, bueno, de películas de Hollywood, lle dou un modelo medio refinado e lle digo: "Límpamo para que pareza real", que é o que fixeron aquí, non vas notar a diferencia. Que a rede non sea capaz de facer algo especialmente perfecto non quere decir que despois, con un preprocesado por un humano, non pareza perfecto e dé a sensación de que alguén está falando ou dicindo algo cando realmente non o dixo. Este si non quero entrar moito máis en detalle, simplemente si ten moito perigo e tende cuidado cos deepfakes. Bueno, este era así un pouco tal, só vos quería, por mencionar un pouco a temática, todo falei constantemente solo de LLMs, para que vixedes un pouco as cousas que non se utilizan en LLMs. Antes de nada, mencionarvos que os LLMs, aínda que habitualmente vos o vedes de texto, son eses tipo de transformers utilízanse para todo. O que consideran eses LLMs funciona con calquera cousa que a entrada sea unha serie temporal, porque considera que o texto é unha serie temporal, non deixan de ser palabras unha detrás de outra con un orden establecido. Si vos tedes datos, series temporales, datos de pacientes ao largo dun tempo, datos de flujos do voso negocio ao largo dun tempo, o uso de transformers habitualmente, con maior ou menor tamaño, mellora moito os resultados de clasificación, regresión, o que sea que vos intentades facer, que teñades utilizado con outros modelos máis antigos, tipo redes recurrentes ou algún outro tipo de redes máis simples. Os modelos de atención son así de bos para eso. E non só funciona con texto, con imaxes, con vídeo, con sonido. Todo funciona exactamente igual. Entrada, en vez de unha entrada, en vez de pasarlle letras, que as convirto nun vector, que é o que, bueno, todas estas palabras acabanse convertindo nun vector de números, pois se o vector de números, en vez de ser a correspondencia dunha palabra, é digamos, a primeira liña dunha imaxe ou a información dun canal de audio, ti podes dicirlle a salida: "Devólveme audio" ou "Devólveme texto", que é o que está dicindo, ou "Devólveme". Dependendo do que queirades de entrada e salida, casi non tedes que tocar esa arquitectura e funciona para 80.000 cosas distintas. O de casi, si queredes que funcione ben, sí. Obviamente, sempre se vai necesitar a expertos en IA para resolver este tipo de problemáticas. Pero, para mencionarvos así cousas distintas que non utilizan LLMs, pero que tamén están agora moi en boga e que funcionan moi ben. Primeira, DeepMind ou AlphaFold, que xa coñecedes todos, foi capaz de calcular a forma 3D de casi todas as proteínas conocidas, arrasou, era unha competición que estaban conseguindo como un 16%, de repente cando chegaron eles conseguiron un 80 e pico por cento, agora creo que xa están no 90 e pico no AlphaFold 3, e o que é aínda máis loco é que se está utilizando actualmente en biotecnología para a creación de novos fármacos. Este modelo non é per se un LLM, é outras técnicas que utilizan algo que se chama modelos de difusión, que son máis para a xeración de imagen. Alpha Tensor, o que vos comentei antes de redes que sí que son capaces de generar novo coñecemento. O que fixo Alpha Tensor foi atopar para algoritmos superclásicos que nós creíamos que estaban o máis optimizado do mundo, como para certas operacións matemáticas, atopou novos algoritmos que eran capaces de facer esas operacións con menos cálculos e tardando menos. Acelerou cálculos en hardware como GPU, colabora moito no avance das matemáticas porque axuda a estas cosas. Por que funciona moi ben? É isto que vos comentaba antes de aprendizaje por reforzo. O que fai é, imaginade, vos que tedes unha operación matemática, decides: "Vale, esta é a operación matemática, esta é a salida. Non che vou dicir cal é o que hai que facer polo medio". Vaite ejecutando cousas que teñan coherente co teu conocimiento que tes de matemáticas hasta que chegues a esa salida. E así pasa horas e horas e meses e anos, porque esta forma de entrenar é a máis lenta e a máis complicada, porque costa moito para encontrar unha saída que sí que funcione ben, pode ao mellor executar 1 millón de veces esa salida. Que é a parte boa? Que cando a coñece, vai entendendo como hacia onde ir cada vez que se executa unha cosa desas. Despois, ante unha pregunta que lle dis: "Ole, vale, ahora teño, imaginade, teño esta estrutura de proteínas e quero conseguir este efecto farmacológico". Ejecuta. E daquela, el fai unha estimación de como cree pode chegar desde esas funcións matemáticas e desas derivacións correctas hasta esa solución, que a veces é útil e a veces é alucinación. Pero claro, si ti estás estancado nunha investigación, calquera información que teñas é boa para, polo menos, darche unha certa idea de hacia onde poderías seguir. Por que se pode facer isto? Neste caso é porque estas reglas son moito máis pequenas. É igual que cando se xoga xedrez ou o Go. As reglas matemáticas non hai tantas, están máis acotadas, non inventa unhas novas matemáticas. O que colle é as derivacións matemáticas que xa existen e trata de aplicalas hasta chegar a unha solución correcta. No das proteínas igual, xa sabe como funcionan e trata de, en base a eso que xa coñece, tratar de conseguir unha correcta. Si ti lle dis algo máis xenérico, en plan de "Consígueme un material que vaya en contra da gravedad", non vai ser capaz de facer eso. Por qué? Porque non hai coñecemento, non hai ni siquiera ningunha combinación posible que te creas que te pode levar hacia aí. Vai inventar o que sea, pero non vai ter ningunha salida. Pero neste caso, para, digamos, problemas acotados donde o número de reglas son finitas, funcionan moi ben ese tipo de técnicas. Coche autónomo. Neste caso vou mencionar Waymo porque por moito que Tesla diga que o seu é o mellor, digamos que o coche autónomo hai cinco niveles, donde o 5 é o coche totalmente autónomo, o Waymo é o 4, que digamos é autónomo en entornos restringidos, neste caso é San Francisco e polas calles que teñen por ali, Tesla é o número 2, está no nivel 2. Bueno, se alguén ten un Tesla, tedes máis sempre no volante, aínda que, si queredes, creo que aquí está prohibido o piloto automático, pero por si acaso. Por que é interesante o de Waymo? Porque digamos que é a combinación máis grande que hai de multimodal, de datos de distintos tipos. Utiliza sensores de proximidade nos coches, sensores de temperatura, cámaras frontales, sensor LIDAR que detecta profundidade, e combina todo eso para decidir si conduce, si gira, si se move, si para, etc. Calquera, digamos que toda esa combinación de distintas tecnoloxías, que por separado xa é moi impresionante, nesto consiguen que ti poidas ir nun coche totalmente autónomo polas calles de San Francisco. Tuve a oportunidade de ir en marzo, a verdade é que funciona moi ben e aparte no salpicadero deixache ver cal é a información que está vendo el tanto no LIDAR como na cámara. E ademais as súas deteccións de si detecta personas e todas esas cosas. É moi interesante. E como os dous últimos, este tiña aquí uns vídeos, pero por non lialo, simplemente Gaussian Splatting. Para que sirve isto? O que fai é colle poucas imaxes, imaxinade seis imaxes, ponlles as súas posicións espaciales de onde estaban e hacia onde están apuntando, e é capaz de crear reconstruccións 3D que vos vos podedes mover a través delas e ter unha visualización que dá a sensación como se estuverades dentro dun entorno 3D creado solo por esas imaxes. Por que é útil? Bueno, vin por aquí que estaba facendo, non sei se se utilizan este tipo de técnicas, pero é sobre o de colonoscopias, creo que era, ou algo do colon. Este tipo de técnicas con material moito máis barato, que poida generar só imágenes en vez un modelo todo 3D, que se poida facer máis pequeno, non ten esa precisión, pero para certas cousas pode ser xa moi útil para facer unha pequena exploración e só facerse tratar de detectar nun punto concreto máis específico e tratar de reducir o tempo de execución. Bueno, poñervos por aí que só require unha serie de fotos na escena e o último que tiña é o que son os world models, que é moi parecido ao de antes, coa diferencia que este deixa interactuar. Digamos que isto se creou originalmente como para videojuegos, que a idea era tratar de simular un videojuego nunha red neuronal. E que ti te moveras, imagina un xogo de coches, e que conforme te foras movendo, el fora generando cal é a carretera por onde ides pasar. Isto está aínda en fases moi pequenas, pero porque é moi interesante? Bueno, se alguén traballa con robótica, a maior problemática que se suele ter é tratar de, dado un simulador que tendes vos, que cando pasedes ao mundo real que funcione exactamente igual. Si conseguidedes un simulador do mundo que poidades probar e que cada vez sea máis realista cando pasedes ao mundo real, despois funcionará moito mellor e digamos que axuda a reducir gastos en drones destruídos porque o algoritmo non funcionou moi ben. Un exemplo calquera. E con isto era todo. Simplemente espero non tervos dado moito a chapa e que teñades un pouco unha idea de como funcionan este tipo de modelos para entender a veces cando a xente vos diga: "No, pero isto é como dixo el, é que me conoce, é que ten conciencia e todo eso", no. Moitas gracias. Madre mía. Bueno, pues muchísimas gracias a todos porque, bueno, la verdad es que hayáis aguantado hasta aquí, pues bueno, la verdad es que dice mucho sobre el evento porque si no hubiera sido interesante, la verdad es que es bastante largo, bastante tiempo y bueno, y lo dicho, muchísimas gracias por vuestra asistencia, por haber aguantado hasta el final. Y bueno, la verdad es que sin ánimo de ser exhaustivo, ni muchísimo menos, yo creo que durante el día de hoy, pues, bueno, pues hemos podido, pues, aprender que, bueno, pues que la administración pública, en este caso IGAPE, está en ayudar a las empresas, en ver cómo puede ayudar a que esta tecnología sea adaptada por las empresas. Luego en el panel de empresas, pues, vimos, pues, a startups, a pymes, a midcaps, a gran empresa. Y bueno, pues todas con nuestra experiencia haciendo nuestros pinitos con la IA, es decir, que bueno, pues es algo que ya se está usando y lo podemos usar cualquiera, es decir, no tiene por qué ser así, no tiene por qué ser algo excesivamente raro. Bueno, Senen también nos estuvo comentando que, bueno, que ojito, que esto no es, a ver, IA, dime qué es lo que tenemos que hacer, ¿no? Es decir, nosotros somos los que tenemos que saber qué es lo que queremos, cuáles son los retos que tenemos y luego, bueno, pues utilizar a la IA como alguien que nos acompañe, nos ayude a ser más eficientes y trabajar en esa dirección. Luego también tuvimos bueno, pues al equipo de Data Life, pues contándonos un poco qué servicios puedan ofreceros, cómo puede acompañaros bueno, pues en esta travesía, en este camino hacia el uso de estas nuevas tecnologías y sobre todo la transformación digital. Bueno, también estuvimos viendo los demostradores que hemos estado realizando con la financiación de Data Life a través de distintos proyectos y bueno, que son cosas reales, tangibles, que habéis podido ver. Luego también hemos tenido aquí empresas bueno, que son casi casos de éxito de los servicios que hemos dado en Data Life, que es la verdad que al final es nuestra razón de ser. Es decir, Data Life existe porque tenemos que dar servicio a las empresas para ayudar a mejorar su competitividad y bueno, pues qué mejor que vengan ellas a contaros las ventajas de lo que hemos tenido. Y bueno, finalmente Bryce, muy interesante la charla, es decir, no votaremos a la IA para que nos gobierne, eso está claro, por lo que nos has comentado y ojito también que no hace falta que haya máquinas que nos maten a todos, es decir, que también puede haber muchos eventos que pueden ser bastante destructivos. No sé, pues imaginaros que la IA controlara todos los semáforos de Vigo y de repente, pues oye, empezar a jugar con ellos, pues bueno, es decir, hay muchas formas de hacer daño, ¿no? Bueno, en definitiva, muchísimas gracias por haber estado con nosotros. Esta ha sido la primera edición. Seguro que van a venir muchas más. Como decíamos al principio, bueno, pues aquí también hay cosas interesantes, es decir, pues la IA ha generado una serie de obras de arte, no, sin más, ¿no? Y bueno, pues es muy interesante pues, a ver también eso, qué es lo que ha hecho. Es decir, y la verdad es que va a ser muy interesante verlo y si queréis acompañarnos, pues eso, ahora estaremos ahí. En definitiva, muchísimas gracias por aguantarnos hasta ahora. Gracias.